A palabra que eu escollín, que é moi da miña zona, aínda que supoño que se dirá máis partes de Galicia, é canfurneira. Canfurneira ou canfurneiro. Pero é algo que, como me dicían a min moitas veces, miña nai, ti és unha canfurneira. Ou cando falaba de alguén, non? Dunha muller, ese é unha canfurneira, ou dun home, ese é un canfurneiro. Para dicir, para falar de persoas, pois que enredan moito coas palabras, ás veces non é que te queiran enganar, pero sí levar o seu terreo, ás veces tamén é sinónimo de contista, non? De persoas que contan cousas que non son exactamente certas, persoas que ao mellor buscan un pouco o conflicto. En algunhas desas cousas eu identifícome, non nun conflicto violento, pero sí ás veces nesto de relativizar, non? De as cousas, por que son así? Non me vale un porque sí, un porque non, non? Dime máis, enredar un pouco coas palabras e, por suposto, contar historias. Así que eu síntome ás veces un pouquiño canfurneira. Sei que ás veces tamén se di esta palabra con un sentido un pouquiño pexorativo, pero eu prefiro quedarme cos outros significados das palabras, cos máis positivos, non? Sería unha canfurneiriña. E a palabra que escollín é unha palabra que está moi relacionada co teatro, que é esmendrellarse. O teatro transmite moitísimas emocións, pero unha delas ten que ser, como non, a felicidade. Porque xa estamos saturados de moitas malas novas no noso día a día, así que queremos un pouquiño de felicidade, de moita risa e, sobre todo, de esmendrellarse. Pois a miña palabra do galego favorita relacionada co mundo do teatro tal vez sexa pano. Pano en galego ten, claro, moitas acepcións, pero ten unha directamente relacionada co mundo do teatro que a maioría dos falantes, infelizmente, ignoran. A maioría da xente usa o catalanismo telón. Ademais, esta acepción teatral de pano partillámola con Brasil e Portugal. Así que tal vez sería máis adecuado dicirmos baixar o pano e non baixar o telón. Atención, porque en galego tamén podemos dicir cortina para dicirmos telón, en expresións como telón de acero, que diríamos mellor como cortina de acero. Así que esa expresión de telón de grelos tal vez habría que dicila como cortina de grelos. ¿Sabe lo que significa?